foi e sigue sendo un dos grandes olvidados da historia de Canedo, da historia do barrio da Ponte, e que supón, pois, para moitas veciñas un espazo que acudir diariamente, sexa a pé, sexa co coche, sexa usando o autobús urbano, a tomar estas augas. Dende a Asociación Santa Ana do Pino, que está a María presidenta aquí con nós, as termas, que somos as vivendas aquí ao lado, Vía Vella de Ponte Canedo e Andén Primeiro, nos parecía que era xusto, que era necesario unirnos esas catro entidades, non só para continuar insistindo e reivindicando que este espacio merece unha actuación, merece ser dignificados os accesos. Conseguimos pequenos melloras de alguna iluminación, pero non é suficiente para gañar accesibilidade. E tamén nos parecía xusto pôr en marcha esta iniciativa. Contactouse cos familiares, empezamos esa idea de a placa que hoxe temos aí, que hai por aí un bote por se alguén quere contribuir, porque isto foi sufragado por as veciñas e veciños, pode aportar. E a idea é que esta placa perdure aquí en recordo, pois, desas persoas que colaboraron e fixeron que este espazo estivera, pois, al menos transitable, ¿no? Porque se non fora por eles, por esa labor, pois hoxe isto sería unha selva e un bosque máis.